Diego leva máis dunha década traballando como tatuador profesional en distintas partes do mundo. Hai cousa dun ano abriu en Sanxenxo o seu estudo, dende onde impulsa unha iniciativa coa que ele está profundamente implicado. Axuda a mulleres que tiveron cancro de mama, que se someteron a mastectomía, a reconstruir as areolas ou cubrir cicatrices con tatuaxes. Hacer isto para estas mulleres é un compromiso moi grande, porque estás cambiando o seu estado de ánimo. E esa responsabilidade recae en ti. Entonces tes non obligación, pero sí tes esa responsabilidade e orgullo de facelo ben. A iniciativa ten en marcha agora en Sanxenxo, pero parte dunha experiencia que tivo en Alemaña, onde fixo o primeiro traballo destas características. O tema que cando fixen a esta muller, cando que vei, esa muller cambioulle a cara totalmente. O sea, xa que chorou, pero marchou de ali feliz. Unha sensación que o levou a querer continuar por este camiño solidario. Di que a súa contribución a que as mulleres que sufriron cancro de mama recuperen a súa autoestima. Isto non é estético. O sea, penso que esta parte do tatuaje é totalmente psicológico. O tema das aureolas, sí, porque hai mulleres que conservan as mamas, o mellor un trociño de pezón, e así vense ben facendo a reconstrucción. Pero hai outras que non teñen nada, e teñen unhas cicatrices moi grandes. Para unha muller é moi importante ese tema. Polo de agora, por este estudo xa pasaron 2 mulleres. El quere seguir ampliando esta iniciativa, polo que avanza que vai seguir dándolle difusión á proposta. Quédame pendiente visitar as asociacións de mulleres con cáncer de mama, os hospitales, as zonas de oncología, e darme a conocer, porque o sea, se non tiven máis é porque non me deu pa máis. E fai un chamamento a todas as mulleres que o precisen a que non dubiden en poñerse en contacto con el. Desde aquí invito que, por supuesto, que veñan sin ningún compromiso. Eu vou a dar o mellor de mí mismo e nunca vou cobrar por elo, e nunca vou deixar de facelo. É o meu graniño de arena para demostrarlle a esta sociedade egoísta e rápida, que non te dá tempo a pensar a maneira de vida que tenemos, a pensarnos demais. Un traballo que, contanos Diego, serve tamén de homenaxe á súa avoa, falecida de cancro de mama no 2003.